A ver, que pasa o siguiente? Siguiente, veña. Moi buenas, doctor Bellino. No, gracias, non quero carteira nin reloj, gracias, eh. Que carteira, nin reloj, nin o carallo? Se ven borracho. Home, señor Risardo, perdóname que non o conocía. Son Superman. Teu que é imbécil, home, séntese aí, séntese aí. Os seus anos facendo estas tonterías, home. Era unha broma, era unha broma. Pero, ven con estas pintas, eu pensei que era o rei Baltasar, Dios mío. Sí, home, sí, non se ría. Non se ría que por culpa do Baltasar veño así eu hoxe, home. Por culpa do Baltasar? Sí, home, É logo sí. que lle fixo Baltasar a usted. Bo, Baltasar non me fixo nada, pero como era día de Reis, díxome a muller que me disfrazara de rei Baltasar pa lle dar unha sorpresa aos rapaces, non sabe? Home, claro. Claro. Por eso trae a cara pintada de negro. Claro. Ah, que parece usted Antonio Machín, cara. Falta as maracas, tío. Parecerei, home, parecerei. O caso foi que trouxeme a muller unha pintura alí pa pintar a cara desas que se van ao lavarse, non sí, sabe? Sí, no, xa sei, xa sei. E agora os anos non perdonan, a vista xa falla. Collín outro bote que había alí de pintura, resulta que era do ferro que tiña o meu xenro pa pintar o balcón. Mire como me puxe. Ala, va por Dios, home. Ai, ai. Eu non sei como se arregla, home, pero usted Bo. se non arma unha lloda non queda contento tamén. Ao vir os anos sempre hai despistes. A verdade, Casa que agora non dou quitado e viñón dos ti. A ver se me dirá algunha cousa pa podela quitar, porque pica que nin Dios. Home, pois, eu se quere doulle unha man de pintura blanca por riba, tapo negra, eh. Bueno, deixe de cachondeos, No, deixe no. de cachondeos, que usted ten moito cachondeo. No, home, non se poña así, home, que era unha broma. Home. Tamén. Pero, home, a idea non estaba mal pa sorprender aos netos. Sí. Vese que é usted un home con espírito navideño, home, sí, señor. Bueno, chaparrachá. Espírito navideño. A culpa é da miña muller, home, que me mete en cada lío do carallo, home. Que culpa? Por qué? Xa o ano pasado anduvo ya anduvo hasta que me convenceu pa que me vestira de Papá Noel, non parou. Moi ben, sí, señor. Valle dar unha sorpresa aos rapaces. Sí, señor. A sorpresa levei eu a malos do pueblo. Levouna usted. Sí, home, sí. E logo que lle pasou? Sabe o que lle pasou? Que me iba a Cónteme, pasar? cónteme que lle pasou. Vestíme de Papá Noel cunha cazadora rubia e hasta metí un cojín pa parecer máis gordo. Sí, señor. Agarrei un carro vello que tiña alí na eira, púxenlle unha besta nova que comprara na rapa das bestas de Sabucedo, pa que parecera o trineo, non sabe? Este é un xangante, eh. Non lle faltaba detalle tamén, home. Eu sonlle demo, eh. Sí, Aquí señor. onde me ve, sonlle moi ocurrente, eh. Ah, ás veces xa ademais tamén, Tío. era mellor estar quieto. O caso é que íbamos polo pueblo adiante, eu e a égua, co carro, cos sacos dos regalos e dos caramelos Sí, no carro. señor, sí, señor. Todo moi ben. Pero cando tal saleu cando José do Pouso, veu aquela tranjallada, empezou a ladrar. E a égua son animales, ela era Claro, mansiña. claro. Dou en fuxir, meu amigo. Pasamos polo pueblo adiante como aviós. Alí onde a fonte viña Maruja de Antonio con dous caldeiros de leite que Sí. viña de muxir as vacas. Alá foi o leitiño todo polo camiño adiante, Maruja de pernas arriba, coas pernas ao aire, bueno, un espectáculo, Ai, va, por ya, Dios. Dios. É como fixo pa parar, home. Bueno, parala, parala, aquelo foi moito, eh. E logo. A pobre dela cada vez corría máis. E eu derriba Ah, do corría. carro, xo, besta xo, toma, lucera, xo. Non había maneira, saliron a xente saleu das casas pa a calle que pensaron que era a fin do mundo. Ai, home, pensaría, home, pensaría, Dios mío. Ai, Dios mío. Pero ahora xa me pica a min tamén por saber como acabou o conto. Como parou despois, home? No, picar picoume a min despois, carallo. E logo, por qué, home? Paramos de vez. Ai, Dios mío. Chegamos alí á curva que hai onde o establo de Antonio. Eu calcúlolle con os 80, 80 e pico por hora e vamos. Arre, carajo. Sí, oh. Xa está el tráfico con o radar chímpalle 6 puntos, eh. Ai, jódenme. Pero alí collendo a curva, o carro era vello, parteulle unha roda. Alá marchamos por encima do valado pa a concostra que hai do lado de baixo, que está chea de silvas e de ortijas. Ai, Dios mío, que xesteirazo alí mallamos, Dios mío. Todo rasduñado, unha picazón que non tiña traza. Pensei certo que me matara. Habíase poñer bonito tamén, aínda daba por velo entre as silvas, home. No, aínda tuvemos suerte que as silvas Ai, la amansaron madre algo aos pés, non matámonos. Amansaríanlle, amansaríanlle. Dios mío, Pero déixese de lerias, déixese de lerias, eu... Usted gústalle moito rirse das desgracias dos outros. Home, que hai que ser Eu veño aquí pa que me dé algo pa quitar a pintura da cara. Vai mudar ou que? Bueno, home, algo haberá que lle dar, Home. pois, eu que sei. Bueno, mire, voulle dar unha pomada. Esto botar na cara pa que lle ablande un chisquiño a pintura. Ajá. E despois xa lava a cara con auga da billa e eso xa lle sale, non se preocupe. E logo non vale do grifo. Sí, home, sí, como se quere lavar con auga dun caldeiro. Con auga, usted lávese con auga E con despois. esto salirá. Sí, home, sí, fame caso a min ou para o seu médico. Bueno, pois a ver canto lle debo logo que me vou, se non. Ah, bueno, pois sonlle, vamos a ver, sonlle a consulta 100, como sempre. máis o IVA e tal, 250 euros, señor Lisardo. 250 euros. Claro. Carallo, que estafador é usted, ó. Non, home, non, vamos a ver, voulle explicar. A pomada esa é cara porque usted pintou a cara de negro mate, entende? De negro mate. Claro, se fora negro brillo, a pomada era máis barato, home. Brillo voulo sacar eu a hostia bastonazo. Ei, camiño. Ei. Que non arme non arma ninguén, ya, Dios. Va polas ánimas. Ordia. Que foi? E quedou unha carteira na chaqueta, ó. Xa empezamos, xa Sí. empezamos. Mire, Voulle dar uns caramelos que robaba aquí pos rapaces. É que queda cousa así. Bueno, pero que me vai pagar con unha presa de caramelos? Pero usted. Pero cuidao, que estes caramelos son dos bos. Por qué? Estes son dos caros, non ve que teñen o papel mate? Se fora vedrillo éralle máis baratos. Ala, se queda pagao. Con Dios. La madre que lo parió. <laughs> Se lle queda aquí apuntado, me queda aquí apuntado. Dos mates, eh? Sí, dos mates. No, este é mate, este é Por eso calidad que pura. Sí. Este é bo, claro, Toma. claro, aí está. Ah, Gracias, Lizardo, meu irmán. Xa está denunciado. Ala. Vaya pufo leva, doutor. A ver se vos o azúcar e vindes dar un peso. Vaya pufo, empeza ben o ano xa usted, eh. Ya.